Hola, eu tamén estiven en Gondomar participando en tres actividades de Espazo Lectura. Son Santiago Lopo, actual Premio Xerais de Novela 2017. A primeira vez, Espazo Lectura invitoume para falar da miña novela Peaxes. A reunión tivo lugar na biblioteca. A segunda vez fun invitado para falar da miña novela Hora Zulú e a reunión tamén tivo lugar na biblioteca, pero, por desgraza, hai 2 meses convidáronme a falar da miña última novela, A Arte de Trobar, e, como dicía, por desgraza, non puidemos reunirnos na biblioteca e tivemos que buscar outro lugar. Eu creo que Gondomar non pode prescindir de Espazo Lectura e Espazo Lectura tampouco pode prescindir de Gondomar. Actualmente o municipio conta con 15.000 ou máis de 15.000 persoas censadas, dentre as cales hai unha gran cantidade de nenos e de nenas. E Espazo Lectura non só organiza actividades para adultos, tamén para a mocidade, para os nenos e para as nenas. Actualmente, creo que en Galicia Espazo Lectura é unha das principais dinamizadoras da cultura e da literatura. Eu espero que os responsables da biblioteca retomen o diálogo con Espazo Lectura e que deste xeito o pobo de Gondomar poida gozar das actividades dentro dun marco adecuado como é a biblioteca e desta maneira Gondomar terá unha biblioteca máis digna. Por unha biblioteca digna.